Para crear un contido no Drupal 8, imos a contido. En esta pantalla, na que vemos a relación de contidos que xa existen, picamos en agregar contido. Como vedes, hai tres tipos de contido diferentes no Drupal por defecto. O artigo é adecuado para os contidos tipo novas ou entradas de blog con pouca densidade de información e que teñen un condicionante co tempo importante, é dicir, que van a ter unha vida útil breve. A páxina básica, sen embargo, utilízase cando a cantidade de información que se quere suministrar é máis grande e ten maior perdurabilidade no tempo, por exemplo, calquera información que haxa sobre o portal web. E o formulario, que veremos máis en detalle nunha unidade didáctica posterior do curso, sirve para intercambiar información cos usuarios do portal. Ben, o primeiro que temos que facer é escoller o tipo de contido que queremos crear, o artigo, por exemplo. Tanto no caso do artigo como da páxina, imos ver o mesmo. O título, que lle podemos poñer a este contido en particular, a descripción e os datos que queremos proporcionar. O campo de etiquetas úsase para pôr o conxunto de palabras polo que poido buscar esta información, vale? E logo, de cubrir todo isto, o que faríamos sería configurar a súa publicación. Ben, imos ver distintos tipos de contidos e distintos tipos de publicación. Volvemos a contido e aquí vemos, por exemplo, un artigo. Vale? Temos tres tipos de publicar un contido. Ben, publicando na páxina principal do portal web, como é no caso deste. No caso deste artigo, temos o título, temos o contido, temos as etiquetas polas que se pode buscar ese contido, vale? E neste caso, os artigos se promoven á páxina principal porque o meu portal ten unha especie de blog na páxina principal, vale? Entón, para publicar na páxina principal é suficiente con ir a opcións de promoción e marcar este tipo, vale? Deste xeito veríamos a ver, saímos de aquí, damos de agardar, aínda que xa estaba agardado, e se vamos ao sitio, vemos que ese artigo está aquí publicado. As etiquetas, insisto, vanme servir para buscar distintos tipos de contido, vale? Unha forma de organizar os contidos. Ben, outro xeito de publicar é mediante un enlace de menú. E aquí temos dúas opcións. Podemos usar un enlace de menú xa creado, como no caso de aplicación web. Vale, aquí temos o título desta páxina, que é un contido tipo páxina, coa súa información, e na apartado de publicación, en alias de URL, puxen a URL do enlace de menú aplicacións web que colga de cursos, vale? Dentro do que é o menú de navegación principal. De xeito que eu, se vou a páxina principal, pico en cursos e pulso en aplicación web, vou ver esa páxina que está asociada a ese enlace de menú. E logo hai un tercer xeito de publicar. Cando eu estou creando un contido, vou crear un novo contido de tipo páxina. Voulle chamar Seguridade Informática. E vai ter como contido este texto. Vale? E logo vou a decir que teña un novo enlace de menú. En lugar de usar un enlace que xa existe, creo un novo enlace de menú e voulle decir que colgue de cursos. De acordo? Entón, xa teño o título e a forma de publicación e doulle a guardar. E aquí o teño. Se vos fixades, agora teño un novo enlace colgando de cursos.
De acordo?